Bos días, señora conselleira. Vostede falou de economía circular. Economía circular é que a Consellería de Traballo e Benestar lle conceda subvencións a unha trama artificial, ficticia, para conseguir subvencións chamada Acetanet, e que Acetanet done 15.000 euros ao Partido Popular de Galicia, ao que pertence a Consellería de Traballo e Benestar na Coruña. Eso é economía circular. O economía circular é que Pachi de Lucas fale co señor Feijóo para interceder por estas empresas e que estas empresas acaben pagándolle 3.000 euros ao mes o señor Pachi de Lucas. Eso é economía circular? Eu creo que sí. Economía circular. A vostedes recolocan da Consellería de Traballo a Consellería de Medio Ambiente despois de deixar detrás un legado chamado Operación Z, no que hai hoxendía 55 imputados, despois de que vostede recibira un bolso desa trama, despois de que vostede mentira aquí, dicindo que foron vostedes os que denunciaron o caso. Mentira. No propio sumario di que quen iniciou a denuncia foron unhas traballadoras, ex-traballadoras da empresa. E vostedes, cando tuveron filtracións judiciais de que eso estaba en marcha, acudiron para intentar tapar a súa actuación. Vostedes recolocan nunha consellería e se leva unha directora xeral que está imputada nestes momentos. E vostede podía ser, hai varias opcións, podía ser que vostede estuvese ao corrente do que pasaba, o cual é moi grave, e pudese ser que non se enterase do que pasaba, o cual tamén é menos grave, pero tamén me parece que é moi grave e que debería de ser tido en conta para colocala noutra consellería. Digo eu, como premio a súa xestión na Consellería de Traballo, a poñen na Consellería de Medio Ambiente. Pero bueno, estamos abrumados ca rexeneración democrática e a loita contra a corrupción do Partido Popular e cos casos aillados de corrupción no Partido Popular. Ainda hoxe detiveron o expresidente do Partido Popular de Valencia despois de descubrir tamén a trama de Acuamed. Tamén lle pregunto se van a revisar os contratos de Aquaes que foron tamén asinados en ocasións por o señor, creo que Fernando Ramos de Armas, número 3 de Soraya Sáez de Santa María, casos de corrupción aillados, xa digo, o Partido Popular non ten nada que ver, é incompatible coa corrupción, son aillados, pero son moi frecuentes, cada vez máis, cada vez se apuran máis, o señor Arias Cañete tamén, o Partido Popular de Valencia, o señor Aristegui, o señor Gómez de la Serra, etcétera, etcétera. Poderíamos estar aquí toda a comparecencia. Bueno, pois, moi ben, falando de corrupción, de loita contra a corrupción do Partido Popular, xa vemos que vostede está á cabeza, polo que vemos na operación Z. SMS de Crespo, tengo que pedirte que llames a Bea, dirixido a Pachi Lucas, tengo que pedirte que llames a Bea para a programación de cursos que nos dé un pouco máis este año. Ben, podería explicar por que vostede mentiu o respecto deste caso e podría explicar que o que pasou nunha consellería para que dous altos cargos, como Dilo Martiñá e Ana María Díaz, estén imputados e que a magistrada diga hoxendía que a información e as conclusións da investigación son demoledoras. 55 imputados, dous altos cargos, unha en activo na súa consellería. E falando de corrupción, pois hai que sinalar, falando de medio ambiente tamén, que onte un goberno en funcións toma nada máis e nada menos a decisión de prorrogar a concesión de ENCE ata 2073. Vergoña, vergoña e indignación, señora conselleira. Vergoña e indignación. Vostedes non pararon de traballar, non pararon de traballar para a empresa. Non pararon de traballar para a empresa dende hai moitos anos e non hai que remontarse moito. Vostedes fixeron unha modificación da Lei de Costas de Protección do Litoral á medida de ENCE. Abriron o camiño co apoio dos deputados e deputadas do Partido Popular galegos no Congreso dos Deputados. O señor Feijóo non dixo nin pío cando lle quitaron á Xunta de Galicia, a este país, a última palabra para decidir a permanencia ou non de ENCE. Cederon parte da soberanía deste país para un asunto tan importante sin decir nin pío. E agora, ainda encima, lles vale para escudarse de que, ay, a mí que me registren. Non tengo nada que ver con isto, ¿verdad? Vostedes permitiron, porque non se opuxeron, a modificación da lei que lle daba a última palabra ao goberno
do Estado. Fixeron un regulamento dentro do goberno español a medida tamén, dicindo que o informe ambiental que debía de emitir a Consellería de Medio Ambiente o respecto de ENCE tiña que ceñirse a autorización ambiental previamente aprobada. Evidentemente, eso era como decir que xa estaba aprobado, porque si se ten que ceñir as condicións dunha autorización ambiental que xa está aprobada, pois evidentemente o informe ambiental xa estaba o resultado antes de xogarse o partido. E vostedes tamén fixeron o xogo cando se anticipan e lle deixan o petate a un hipotético próximo goberno alternativo ao Partido Popular, como fixeron tamén con este país ca AP9 nos tempos de Manuel Fraga. Portas xiratorias de ENCE, tamén podemos falar de portas xiratorias. Quen está no Consello de Administración de ENCE? Isabel Tocino, que foi ministra de Medio Ambiente e que tomou decisión sobre ENCE. Carlos del Álamo, conselleiro de Medio Ambiente da Xunta de Galicia. Pascual Fernández Martínez, que foi secretario de Estado de Augas e Costas do goberno de Aznar con Jaume Matas, un home tamén de fiar, un caso aillado de corrupción tamén no Partido Popular. E compre salientar igualmente tamén que María José Echevarría, su directora xeral de Coordinación Ambiental da Xunta de Galicia, que tomou decisións con respecto a ENCE tamén e a esa autorización ambiental integrada, e a esposa do director da fábrica de ENCE en Pontevedra, Antonio Casal, por non dicir tamén Fernando Abril Martorell ou Pedro Barato Triguero. Unha vergoña. Isto, como lle chama a vostedes, señora conselleira, o que fan vostedes con ENCE? Faltar a súa palabra, a súa palabra dada do traslado, incumplir decretos asignados polo señor Feijóo como plan de ordenación do litoral e as directrices de ordenación do territorio, incumplir o seu programa electoral unha vez máis e demostrar unha vez máis a súa incapacidade para darlle a este país un futuro diferente que non sea o de expoliar os recursos naturales. Incapacidade para crear outra economía que non sexa simplemente a extracción de recursos naturales a precios baratos para que se aproveiten noutros lugares do valor engadido. Só valen para eso e para cobrar as comisións que queden destas leis. Nada máis, nada máis. Por un plato de lentellas. Acaba de dictarse tamén sentencia polo Prestige, tamén. Tamén, despois dunha actuación do goberno do Estado, cando gobernaba o Partido Popular, a nivel no proceso xurídico lamentable, presentando demanda civil en Estados Unidos contra ABS, perdéndoa, non presentándose ao proceso de arbitraxe en Londres, perdendo tamén, e ainda por riba a documentación aportada en Estados Unidos non é aceptada na Audiencia Provincial da Coruña, onde tamén sae unha vez máis como único culpable de delito ambiental, neste caso, polo menos, ainda é unha mellora con respecto da Audiencia Provincial, o capitán do barco, ningún responsable político unha vez máis, como ocurre con Angrois, como ocurre con Metro de Valencia, sempre a pagar o chivo expiatorio un traballador. Vostede falaba de cambio climático, señora conselleira. Bueno, o que acaba de decir é a mostra máis absoluta de que ata agora vostedes non fixeron nada, porque o que van facer neste primeiro trimestre é facer un informe a ver que é lo que pasa con el cambio climático. Pero, en cambio, cuestións que son trascendentais, como as enerxías renovables, que facemos coas térmicas, que son causantes de máis do 30% das emisións de gases de efecto invernadeiro, ou a mobilidade, ou o modelo de mobilidade, vostedes a toda agora, nestes 7 anos, autovías de alta capacidade, transporte individual en coche por estrada, non fomentar o tren dentro do país, e favorecer a permanencia das térmicas, sobre todo, e frenar as renovables. O cambio climático, señora conselleira, non se fai con palabras bonitas, se fai con medidas decididas para reducir os gases de efecto invernadeiro. E cando o 60% son de transporte e das térmicas, é aí onde hai que fixar as prioridades e non andar mareando a perdiz. E porque non sei, que creo que non teño moito tempo tamén, quería dicirlle sobre a lei do solo, señora conselleira. Vostede falou dunha lei histórica para a sustentabilidade, para o respeto ao paisaxe, etc. Non durou nin o proceso de ponencia. Xa se quere modificar no proceso de ponencia. Dun xeito, unha vez máis, improvisado e chafalleiro, señora conselleira. Como é posible que vostedes, unha cuestión tan trascendental como a que queren aprobar agora a modificación do 144, a presenten fora de prazo?
e pretendan vostedes facer un chamamento ao consenso. O consenso, señora consellera, non se impón. O consenso non se impón. Se, en tal caso, se acada con diálogo. E vostedes non quixeron dialogar. Nos temos argumentos, ideas, e temos a vontade de dialogar para solventar casos concretos. Pero aquí non caben atallos, señora consellera. Non caben atallos cando se pide a eliminación do proceso de participación pública, cando se acaban de anular instrumentos de planeamento por faltar o proceso de participación pública. O último caso en Barreiros, que é un dereito constitucional. Como poden esquivar ese trámite sabendo que vai ser un problema dentro dun anos? E vostedes pretenden eliminar o trámite ambiental cando saben que tamén vai a ser anulado dentro dun anos. Porque precisamente o Plan Xeral de Ordenación Municipal de Vigo está anulado por carecer da avaliación ambiental estratégica, por evitada. Por tanto, aquí non caben atallos para ganar tempo e para que dentro dun anos volvamos a estar con un problema ainda máis agravado. E moito menos para solucionar un problema concreto que estamos a favor de solucionalos, que se estenda a todo o país estes problemas. Gracias. Por tanto, gracias, eu emprazo a cando queira vostede e os asesores xurídicos da Xunta de Galicia a ter unha xuntanza e a intercambiar opinións e información, cousa que o Partido Popular se negou na ponencia. Nos, o señor Bugán, gracias, señor dixo Sánchez. Que podrían vir os asesores xurídicos, a Secretaria Xeral de Urbanismo, e falamos. E eu para eso sempre estarei disposto. Gracias, señor Sánchez. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Moi boa tarde, señores deputados, señoras deputadas, señor presidente, desexolle moita sorte. No, señora Pontón, sabe usted, unha diputada veterana, sabe que non se pode colgar nada na tribuna.